Hoxe estamos no corazón da Mariña Lucense, en Videiro, celebrando a súa festa grande que é o Naseiro, e todas estas persoas que son miles, verdade, Conchita, seguramente queren visitar a zona. Que lles recomendas ti? Pois mira, recoméndolles, en primeiro lugar, eu son de Covas, o primeiro que lles vou recomendar é a Praia de Covas, a zona de Covas, Cantarrana, que ten moi boas terrazas, a Praia de Covas que é moi bonita, ten os castelos, ten unha praia que se pode bañar calquera, que non é nada peligrosa, aunque agora está algo abandonada. Despois o San Roque, que é moi bonito tamén, ten unhas vistas bárbaras, o casco histórico de Viveiro, que é moi bonito, e despois ten os eucaliptos de Chavín, esta zona daqui de Naseiro, ten a zona da Area, que tamén ten aí outra praia moi bonita. Un monte de cousas. Un montón de cousas. Viveiro ten moito que beber, moito. Perfecto. Pois xa que vimos de visita, esta visita guiada que nos acaba de facer Conchi nun momentiño, vamos a aproveitar e vamos a vivir a festa do Naseiro dende ben cediño, dende a mañá, e vamos a aproveitar o día con vos, vale? Para vivir isto e ver como se sente. Pareceme moi ben. Pois vamos de festa. I know a man with nothing in his hands, nothing but a rolling stone. He told me about when his house burned down and he lost everything he owned. He lay asleep for 6 whole weeks. They were gonna ask his mother to choose. When he woke up with nothing, he said, I'll tell you something. De Landrove, que é un pueblo a 1 kilómetro e pico. Vimos todos os anos, entonces hai que, estas festas hai que respetalas, son moi grandes, moi boas. Levo moitos anos aquí, vindo aquí. Si, agora veño solo porque quedaban facendo a comida para tres. Ven vostede rezar por todos. Si, claro, hai que rezar ao de Viveiro. Como a todos os anos a romería. Estamos toda a familia aquí nunha mesa aí arriba e pasalo ben, nada máis. Me gusta mirar a misa, pois, venho a misa. A min gusta vivir e non... O que non ven, eu non lle digo nada. Se ven, ven, e se non ven é porque non ten devoción de vir, nada máis. Foi a Santa que lle vou a pedir, que me sane ben. Sempre lles pido algo. Sempre teño algo que pedirlles. Pois que lle vou pedir salud, que lle vou pedir máis. Cartos non me vai dar. Salud basta, con ter salud é bastante. Salud é nada máis. É para poder volver para o ano. You can't change, you can't choose. And sometimes it seems you gain less than you lose. Eres devota desta virxe? Sí, sí que son, sí. Por que motivo? Conta. Polo motivo que te dixen antes, como fixo meu pai a anda no que levamos, por eso son devota desta virxen. E toda a vida nacín aquí na Seiro, estou aquí. E pedimos algo especial este ano a virxe? O que pedimos todos os anos, salud. Me gusta mucho, mucha fe y quiero mucho a los santos, todo para mí todo bonito. De Torremolinos, nací aquí y vengo a la fiesta, que es muy popular. Además allí se está sudando la camiseta y aquí se está muy bien. E vexo que ben acompañada hoxe a misa. Ah, sí, mi perrito que no lo suelto nunca. Que me dé salud a mí y a toda mi familia, que somos muchos. Say we got holes in our hearts, we got holes in our lives, we got holes, but we carry on. Say we got holes in our... Nuestra Señora de Cova de Francia, de Peña de Francia, pero aquí le llaman de los remedios. Es lo mismo, es la misma señora, como van en Fátima, como van en Lourdes, pero siempre la misma vida. A principios del siglo pasado hubo algunos intentos de hacer esta romería, pero cuando tomó más auge fue sobre todo después de la guerra, cuando Barro de Chavín, que tenía aquí la empresa, daba las vacaciones a los obreros todos en agosto, y al volver, antes de empezar a trabajar en septiembre, les daba una comida de hermandad. Bueno,
esa comida pues envió a las familias, los trabajadores y otras muchas, y se fue aumentando todo el pueblo de la parroquia, de Viveiro y sus alrededores, de tal forma que hacia los años 50 se hizo una cosa realmente extraordinaria, porque venía gente aquí de toda Galicia, de Cambados, de A Coruña, de Lugo, de Monforte, de todos estos alrededores venía, de Ribadeu, las mejores vajillas, las mejores mantelerías, los mejores que tenían las mejores familias solían traerlos aquí para exhibición, ¿verdad? Pero como estaba todo descubierto, no había estas cobertizos que hacen ahora, pues la gente disfrutaba, invitando unos a otros, ven comer aquí, toma esto, otro, muy fraternal, muy hermanal. De Muras. De rouparse, hermade. Que tal son as festas do Naseiro? Moi especiales. Naseiro é unha tradición, pero é un sentimento. Estás todo o ano pensando que podes facer para Naseiro, cos amigos que podes levar. Desde pequeniños vimos con nosos pais, con toda a familia. Estamos de mesa os 5 días. Se queredes pasarvos tomar un mojito, Temos sofás, temos cociña, neveira, muebles, vajilla, o sea, é como se nos mudáramos. Estamos ca familia, cos amigos, hai tempo a todo. Da festa, nos imos para o río, baixamos o río Luns, a sidra, que é tradición. Santiago, pues soy un artesano fotógrafo. Hago artesanía con esta máquina de fotografías con más de 160 años, originariamente. Vengo todos los años aquí. Es una fiesta muy familiar, para mí muy mágica. Y vengo aquí pues a ganarme la vida también. Solo ven a traballar ou tamén hai tempo para pasalo ben? Yo lo paso bien en todos los momentos de mi vida porque hago lo que quiero y vivo como quiero. de celeiro, con amigos sempre. Facemos unha mesa, unha pandilla e pasamos aquí os 5 días do Naseiro. Está aquí de Viveiro. Hai que disfrazarse a lo todo para a festa. Se che son sincero, non sei. Collín o primeiro que tiña no armario e puxe, non sei. Sempre espectacular, este ano esperemos que seña igual. O tempo de momento acompaña, sei que hai que seguir. Todos irmãos, aquí nunca hai problemas, é genial, la verdad que moi ben. Sempre se basa moi ben. Se tema de disfrazarse, van a pintar o indio un pouco e rirse, xa está. Canta máis xente mellor, invitar a todo o mundo que veña, que é o que pasa. En principio acabar a sesión vermú, depois tomar unhas xidriñas e depois o que Dios diga. Do Vicedo, a miña tripulación é a señorita Mónica e as señoritas Vanessa e Cristina, que son da familia tamén. A xente ten que vir ao Naseiro toda a vida, ano tras ano, e que non falte festa, romería, mo xantar e moi bon rollo. Somos de Ferrol, pois sabes, de festa. É o meu fillo, Lucas, primeira vez que ven, está disfrutando como un enano, como é. O sea, estas festas son para isto, para disfrutar e pasarlo ben. Eu son de Galdo, pero vivo en Xove, porque me secuestraron. Secuestrou unha muller. Facemos todos os anos o mismo, vimos co carre, cos pinchos, pasase mesmo. Beber e comer e pasalo ben, estar cos amigos e nada máis. Son de Viveiro, pero veño de Camariñas, que levo vindo desde que era cativo.
O sea que prácticamente nacín aquí. No, eu non sinto, Naseiro está aquí. Non hai máis. Non ten nada de especial. É mellor, como é mellor xa está, non ten máis. Este gorro debe de ter como 30 anos vindo a Naseiro, sí. E cada ano leva un par de... Hai un pin que hasta é de Chernóbil, anda por aí. Sí, sí. O sea, son pins que fun traendo de viaxes. De viaxes, sí. O máis especial que ten é dunha cofradía de Semana Santa que anda por aí. Pasalo ben, para disfrutar un pouquiño do día, para disfrutar un pouquiño do ambiente. Tan sencillo como es. Levamos vindo eu como 8, pero hai xente que leva por muchísimo máis. En general, moi ben. Ve xente que fai moito tempo que non ves, a verdad que é genial, genial. De Toledo, voy de aquí porque nos han dicho que esta tierra es muy buena, se come muy bien, se come pulpo, se bebe, se hace de todo. Chámame Manuel. Cortador oficial de xamón. Bueno, fago que podo. Están salindo aí uns bistés. Cala, non son profesional. Descubrícheme. A xente non protesta, non? Comen, vemos toda unha pandilla de amigos, somos de Vigo, curiosamente. Estamos en Viveiro, bueno, no Naseiro, porque nunca vamos a Viveiro, é moi curioso. Vimos o Naseiro e nunca pasamos por Viveiro. Sabe de su ambiente, eu recomendo a todo o mundo que veña a esta festa, porque a verdad, vimos desde Vigo, facemos 250 kilómetros, e a verdad é que é unha festa que hai que vivila. Eu levo 15 anos xa e hai que vivila, hai que vivir aquí, de verdad que sí. Bailar y pasarlo bien, intentarlo pasarlo bien, es lo principal. No voy a clases de baile, pero siempre fui bailarina. De pequeña sí que fui a baile, pero bueno, bien. Unha moto para empuxar o carro, non é máis. É para Naseiro exclusivamente. Chamo Chema, veño de Pontevedra. O Naseiro levase na sangre, hai que vir sí ou sí. É que espero me casar algún día, é que é mellor que Naseiro, non? Temos ali a capilla, algunha vez haber que visitala. Que me aparezca o idóneo para casar. Bueno, un saludo desde a Romería do Bo Xantar, un brindis para todos os telespectadores. Que ahora no debo mirar, mira más, mira todo bello. Hai 26, 27 anos que veño aquí ao Naseiro. Pero isto é un posto de sidra. Sí, sidra natural. Din que é un clásico xa no Naseiro, toma la sidra. Home, normal. E para acompañar a sidra, vexo que tenes aquí, para quen teña fame de verdad, unha boa barra de pan. Sí, unha barra de pan que come ao paisano dunha vez, casi. E isto que tes aquí, que? A ver. É un torrezo da alta montaña, da Fonsagrada, proba. Home, claro que probo. Pimento de padrón, Un pouco de todo, de todos lados. Sí, un pouco queixo de león. Está quentiño. Un pouco touciño, chorizo e xamón. Moi rico. A xente que ven aquí, que lle ofreces? A ver, enséñanos todo o que tes. A xente xa sabe o que ven. É de vello, xa é conocida. O pan, a sidra, o queixo e o embutido. Este o que máis quere é a torrezo. Este quere torrezo e pimento. Este é de todos os anos. Temos a media, xa máis. Sí, non? O que le ha pagado aquí, a mí... Está boa ou non está boa a sidra? Está moi buena. É o mellor que ten Naseiro, o sidrero. Foi ao colegio comigo. Claro, por eso ten... Estudiou en Galdo, aquí na zona, por eso se leo así tan listo. O material é calidad suprema, Me llamo Pilar, de toda la vida, pero cantando soy María del Alba. María por mi abuela y del Alba por mi hija. Conocí a José aquí el año pasado y digo, pues este año me voy contigo. Así que, y nada, yo estoy aquí 3 días con él, bueno, 3 o 4 días lo que dure esto. Y nada, y aquí estoy, he aprendido a escarciar la sidra. José es el dueño de esto, el hombre del sombrero rosa. Yo canto la copla, canción española. Pa' mi tía no hay soles, luceros ni luna, no hay más que unos ojos que mi vida son. Verde como la albahaca. Yo me llamo Javier, chiquito. ¿Chiquito por qué? Hombre, está, a la vista está, ¿no? Soy un poco grande, sin más. Pero bien, de Pamplona. Y me hablaron de esta feria de Naseiro y he venido con los amigos aquí de Valdoviño a Naseiro, a disfrutar aquí de la feria. Muy buena fiesta, hay muy buen ambiente, muy buena juerga, esto merece la pena. Le falta un poco para San Fermín, pero bueno. Todos estos son todos de Valdoviño, todos. Aquí estamos, disfrutando hoy del día, pasándolo bien.
todo el fin de semana aquí muy a gusto, muy a gusto. Nosotros vimos aquí a Naseiro pues desde que eu tiña 15 anos, imagínate. Teño 43, con toda esta tropa, aquí a pasalo ben, un día, 2 días, 3, cada un pode vir o tempo que según o traballo, non? Non faltaste nunca. O día que me casei, que os fastidia a todos estes, que temeron que joderse. Sempre vimos tomar a sidra, os rexós, vimos aquí a mediodía, e despois vamos hacia as tiendas onde temos todo organizado. Vimos aquí montados hasta atrás. ¡Viva Naseiro! ¡Opa Valdoviño! ¡Opa Valdoviño! ¡Opa Valdoviño! Voy cruzando el río, sabes que te quiero, no hay mucho dinero, lo he pasado mal. De Viveiro, de Vicedo, de Santiago, de Orol, de Galdo, aquí hai de todo. Me viña aquí para traer cociña fresca, tal, carne fresca, unha parrilla para unha pancetiña. As rodas fan falta, que se non por aí arriba non sube. Son rodas de monte estas. Cando é festa en Viveiro levámoslas de asfalto. Só lo quedamos para a festa ou para o tanatorio. Somos de aquí, de San Pedro. Eu de Landroe. De San Ciprián. É mítico. Sesión Bermú, cruces do puente, sidras. E sabedes escanciar a sidra? Eu non. Sí, pero se intenta. And the trumpets they go. Yeah, the trumpets they go. Nacido en Viveiro, pero son de Ferrol. Antes viñamos e comíamos, non había mesas, comíamos nun mantel coa familia, papás, mamás, hermanos, primos, parientes, pero sempre foi, de toda a vida. E tengo 64 anos, pero toda a vida foi, sí, toda a vida. Hoxe en día cambiou un pouco, pero bueno, la juventud hai que estar con ella. E eu me considero joven, moi joven. Pues de aquí somos de todos os lados, somos de Burela, de Coruña, de Vigo, e aquí pasando o evento, tomando unhas sidras, aproveitando a sesión Bermú. Naseiro! Isto é en exclusiva, non me jodade o invento que ainda non o patentei. Pero é unha lata, e aquí ten 2 torniños para cargar a batería que leva dentro, leva unha batería de unha moto, e leva os 2 altavoces e unha radio, e non ten máis historia. É feita para isto, non máis. Porque aquí pasa ben. Isto é familiar. Veñen os fillos, veñen os netos, isto é familiar. Iso herédase, lévase nos genes. Aquí, dende Naseiro, un saludo para todo o mundo, sobre todo galegos e asturianos. ¡Viva Naseiro! ¡Viva Naseiro! Se hai algo que fai famoso a Viveiro, eso é a festa do Naseiro. Para todos aqueles que ainda non tiveron a sorte de vir, Luís, que é o que se están a perder? Pois mira, estás a perder unha das festas gastronómicas máis importantes de Galicia, donde aparte de pasalo moi ben, de divertirse, de haber armonía, ten 75 anos de historia. Eu vim impresionado, fai 37 que cheguei por primeira vez aquí desde Lugo. Encontrei nas mesas, estes nos casetos que tú ahora ves, naquele entón eran un pouco distintos, eran moito máis abertos, pero encontrabas comendo na mesma mesa os avós, os padres e os netos. Eso a mí impresionoume tanto que me enganchou, e levo 37 anos aquí, estuve como asesor eléctrico moito tempo, esta vez pois me tocou esta etapa ser o presidente da organización. Unha cousa que chama moitísima atención do Naseiro son as mesas que vos chamades, as casetas que fai as familias e os grupos de amigos. Si te parece, Luís, vamos a dar unha volta por aí e a visitar, a ver se nos invitan a entrar algunha, porque é un espectáculo. Si van a invitar aquí, invítanos todo, porque además, mira, te voy a enseñar, ahora que me dices, mira, se me está ocurriendo que temos aquí abaixo a izquierda. Pues entonces eso, vamos a darnos unha voltiña por aí Pues e a ver vamos, esas casetas. Vamos entonces a ver a esta que creo que é a máis numerosa desde logo. Pois esta é unha tenda que temos fai moitos anos. Seremos 40 e algo. Sí, 40 e pico. 40 e pico. Aquí estamos un tercio. Frigoríficos, o da cervexa, os congeladores, as mesas, e logo facemos apaños para facer
auga menores detrás da tenda. Augas menores. Temos calentador na ducha, vístedes? Levamos moitos anos vindo aquí ao Naseiro, ¿no? Entonces ao final, pues eso, casi sempre todos os anos duchándonos en agua fría, veña agua fría, e os nosos veciños levaban 5 ou 6 anos co calentador, ¿no? Entonces collemos un pouco a idea deles e que fixemos este ano. Ao final montamos o tema do calentador, pues como? Pues unha bomba de agua sumergible que botámola ao río, do río aspira agua, non la manda, como vedes, digamos, a través destas mangueiras, non la manda, digamos, para o calentador, que puxemos aí o calentador, encendemos o calentador igual que na auga da casa, o mesmo, igual que se fora unha casa normal e corriente. O menú é todo plancha. Estos son chuletos de ternera, hai polo, vai haber hamburguesas, hai unha pota de patacas cocidas, cachelos, bueno, hoxe todo toca plancha. Sempre me toca a mí, bueno, hai outro compañero que prepara unhas paellas moi boas, moi grandes, que ahora está de festa por aí, hoxe dámolle libre. En realidad cociñan casi todos, pero debe ser porque son un pouco vagos e lles vai moita festa, se van pa lá, non sabes? Así cociñan perfectamente. Encantado. Mellor que na casa, porque aquí, ainda que manches un pouco, non me importa. Na casa hai moito que limpar. Temos todas estas tendas que, como vedes, iso é para dormir, a descansar un pouquiño, o mellor 2 horas durante a noite. Aquí facemos a festa, máis fora, máis todas estas tendas. E os coches que están detrás, que tamén sirven para dormir, que son caravanas, autocaravanas e por aí. E que somos moitos, con pequenos, entonces hai que estar ben preparado. Temos a nosa mesa aquí montada, que as tiendas, aquí comemos, bebemos, bailamos, estamos toda a noite, a verdad. Porque tedes pista de baile con DJ incluído aquí montado. Sí, no, eso... Aquí o que sobran son DJs, a verdad. Estamos argallando, chufando de un lado para otro, pero suena fatal. Pero bueno, no importa. Con un par de cubetillas empieza a sonar un pouco mejor, la verdad. Esta é a zona chilato, o que pasa é que temos un pouco desordenada ahora que estamos facendo churrasco e tal, pero bueno, non pasa nada. E este cartel de aquí afora, a que ven? A ver. Aquel señor estuvo no Uruguai e puxo yo dos charrúas, que é o meu marido. Os larteiros, que é medio cociñeiro, tamén lle gusta eso. E puxo eso. Levamos unha pandilla de rapaces e rapazas levando no mesmo sitio todos 25 anos xa aquí en Naseiro. Entón, son as distintas xeracións que pasaron, bueno, pues por esta cabana desde nosotros aos nosos fillos e demais. Entón, é un pouco así unha pequena historia. Somos sobre uns 22 ou 23 por aí, 20 e pico. E decidimos montar así, que queríamos estrutura grande, decidimos montar e trouxemos todos os altavoces, todas as luces e todo como se fora unha discoteca e vivilo a tope todos os días a tope e dar gas sempre. Bueno, estamos aquí en la sala común, tenemos unos sofás para descansar, aquí están las tiendas de campaña, aquí está la barra y nada, los vasos para beber y subimos las escaleras, podéis subir si queréis. Y aquí es la zona de baile, donde tenemos una cabina para los DJs, que en la pandilla tenemos DJs, y nada, aquí están los altavoces y aquí de noche se llena de gente y empiezan a bailar a todos. El padre de un amigo nuestro que es carpintero nos ayuda a hacer la estructura principal, los palos más grandes, pues poco a poco hacer el entablado y ya después colocar pues eso, los plásticos, los palos transversales, abajo hacer un poco, traer los plásticos, las redes y poco a poco, más o menos todo agosto para hacerlo, pero ahí acabó. Hoxe é meu cumpleanos, Fai como maior de edad. ¡Vamos, vamos!